Porto do Son despedirá o verán cunha das súas festas máis tradicionais. O Carme celebrarase entre o 7 e 11 de setembro cun amplo programa de actividades para pequenos e maiores. Os actos centrais terán lugar o domingo día 8 coa misa e procesión marítima na honra da Virxe do Carme, aínda que o resto das xornadas tamén terán unha compoñente relixiosa dedicadas á Virxe do Loreto, San Roque e a Caridade. Ás 10:30 da mañá saldrá en procesión a imaxe da Virxe desde a Capela da Atalaya hacia a esplanada portuaria, onde ás 11 da mañá se celebrará a misa solene que será presidida por Monseñor Francisco José Prieto, arzobispo de Santiago de Compostela. Unha vez finalizada a misa, iráse hacia o Peirao para celebrar a procesión marítima, onde se realizará a tradicional ofrenda polos fallecidos no mar. Unha das xornadas máis especiais será a do luns, na que a sardiñada no campo do Loreto reúne a numerosos veciños e visitantes nunha xornada de confraternidade. Son as misas, pero despois vamos todos a comer ao campamento e aí hai unha sardiñada, aí hai unha venta de xerras, aí hai unha organización, como que decía Alicia, de Paco de Leña, onde están tocando Paco de Leña, que xa é parte da festa da Virxe do Loreto. Tamén a música estará moi presente nestes festexos con bandas e grupos de música tradicional, o concerto de Monolius Dop ou orquestras de renome como Cubo ou París de Noia. Ás 10:30 da noite serán os Monolius Dop, un grupo de música gallega que son super festeiros, animan muitísimo e debelo pasar genial. Tienes que vir a verlos porque non vos podedes perder os Monolius Dop. O mércores 11, unha gran tirada de fogos de artificio porá o broche de ouro a estas celebracións.